Seguimos aquí na mañá de Radio Culleredo. En este martes, xa saben que os martes e os xoves temos que falar en clave social. E hoxe queríamos traer a unha asociación que leva, ahora vamos a falar de canto tempo leva en Culleredo, levan anos xa, e que, están afrontando unha, iba a decir reestructuración, un replantexamento e non sei se decir resurdir, para, tentar axudar máis a todas as persoas que o necesiten. Trátase de Mosaico e hoxe temos a presidenta, que é Águeda Teijeiro, e a un dos vogais da directiva, Andrés Zapata. Que tal? Moi bons días. Moi bons días, moi contentos de poder estar aquí e falar un pouco do que estamos facendo. E que creo que son moitas cosas. Estábamos a falar antes da entrevista, preparando o seu programa, e a verdade é que teñen, sobre todo, moita ilusión. Canto tempo leva Mosaico en Culleredo, Águeda? Bueno, leva máis de 10 anos, casi 15 anos, traballando aquí no Ayuntamento de Culleredo, tamén no Ayuntamento da Coruña. A verdade é que sí, como decías, estamos nun rexurdir, perdón. Porque despois da pandemia sí que houve como un pequeno enfriamento, houve unha reconstrucción da sociedade, non? E afectou a todos, en todas as áreas da vida. Fai 2-3 anos que volvemos a retomar este movimento, porque creemos que é moi importante volver a ter en conta, sobre todo neste momento que está vivindo a sociedade, de que hai moito momento de inmigración, de que a xente maior está sentíndose moi sola, volver un pouco ao que sería os inicios, non? Volver a como éramos antes, ter esa comunidade de axuda, unha red de apoio, donde todos nos podemos coñecer quen era o noso veciño e poder estar ao tanto de como podemos axudar. E decíamos, antes falábamos, non? E tiñades antes, moita xente o mellor os coñece porque estabades na Rúa das Brañas, pretiño aquí da Radio Culleredo, en Fontecullar, non? Sí, estábamos aquí abajo. Pero ya pasando el 2019 por ahí que dejamos de estar allí. Falabades de un impasse ou un punto de inflexión. Sí. En que sentido se modificaron os costumes? Imagino que a nivel organizativo para unha entidade como a vos, o mellor tema de menos xente voluntaria ou de menos colaboración, de máis reticencia por parte o mellor das persoas a pedir axuda. En que sentido se notou falabades como dun repliegue, como un replegarse dentro das propias persoas e das familias na casa, non? Sí, despois da pandemia houve un momento onde as persoas comenzaron primeiro a volver a casa, non? Estaban acostumbradas durante 3 meses e uns poucos máis despois do que houve o proceso de poder salir da pandemia, donde estuveron primeiro que reconstruir os seus fogares, porque é verdade que a pandemia foi un golpe para todos, tanto económicamente como emocionalmente. Entonces, houve un momento onde eles tuveron que mirar hacia dentro, hacia eles, poder reconstruir fogares, poder reconstruirse. Eso tamén afectou no social, porque evidentemente cando un está tratando de reconstruir a súa casa, pois quizá non ten tanto conciencia de teño que axudar o outro. É verdade que durante a pandemia houve moitos movimentos para axudar a persoas socialmente, pero sí que despois da pandemia houve un momento de replegamento, non? Fai uns anos que creo que a conciencia volveu a resurcir, non? En todas as persoas de decir, non estou só, hai moita xente que está ao meu alrededor, sobre todo hai moita xente inmigrante que está chegando, tamén hai unha sociedade que está cambiando dunha forma moi rápida. Antes eu recordo, non sei, creo que todos os recordamos, que chegábamos da escola e saíamos todos xuntos ao parque a rúa a xogar. Hoxe en día, moitos destos nenos non van xogar a rúa, quedan na súa casa sós. Entón, eso que fai? Que pensemos que somos individuos solitarios, que non necesitamos axuda, que non estamos uns cos outros. Da mesma maneira, pois mira, o día que houve o apagón eu creo que foi o ano pasado, non? Sí, hai algo máis dun ano. Algo máis dun ano. Salimos á calle, estaba todo o mundo na calle, no parque, falando uns cos outros, os señores maiores, cos novos. Facía tanto tempo que non víamos eso como sociedade, como comunidade, sabes, estamos perdendo os valores de estamos uns cos outros, axudámosche. Tamén o conversar sabemos que necesita o veciño, en que lle poido axudar. Entonces, como sociedade, estamos voltando a eso, non? Voltando a decir, vale, cal era o importante? O importante, máis que avanzar en cousas materiais, é avanzar na parte humana.
volver a estar uns para os outros e volver a ser unha comunidade. E eso se traduce ademais en que hai unhas necesidades que si hai esa conciencia e esa solidaridade, esas necesidades se poden, digamos, cubrir, pero se non é máis complicado, non? Onde notades vos que hai máis en este momento, cales son as necesidades que vedes que son máis corrientes e comuns na xente coa que traballades? Vale, nos tocamos varios ámbitos, tratamos de tocar un pouco todos os ámbitos da sociedade. Entonces, por exemplo, nosos xoves todos os xoves repartimos 1 tonelada e media de alimento. Vemos que hai moitas familias necesitadas. É verdade que a economía sufriu varios golpes, sabes, durante estes 2 últimos anos, vendo que moitos dos salarios non subiron, sin embargo, o custo de vida é moi elevado para moitas familias que lles costa moito chegar a final de mes. Entonces, temos este proxecto que sobre alimento, onde vemos que hai máis de 40, 50 familias que son todas as semanas que reciben estes alimentos. Beneficiarias. Eu lembro unha vez que unha señora maior, casi chorando, me dixo: Águeda, fai casi 2 anos que eu non podía tomar fruta todas as semanas. Porque entregamos unha caixa de alimentos onde maioritariamente veñen produtos frescos, fruta, verdura. Para min, escoitar dunha persona maior que necesita ser cuidada, que necesita como sociedade entender que é unha persona que xa viviu toda a súa vida para poder axudar os demais, que me diga: fai 2 anos que eu non podo todas as semanas tomar fruta e verdura. Entonces, esa é unha labor que estamos facendo. Tamén tratamos de crear proxectos donde ir a centros sociais de maiores para poder estar con eles, porque algo que como sociedade temos que entender, eu son mestra, creo que como mestres sempre entendemos e estudiamos que o éxito dunha sociedade é que as persoas maiores enseñan aos novos como continuar o legado, non? E moitas veces se nos olvida. Agora os centros de maiores están cheos de persoas maiores que moitas veces se sinten sós. Entonces tamén como asociación queremos dar ese valor, esa importancia, que les lembren que estamos aquí como novos prestando oído para as súas historias, porque teñen moitas historias con moita sabiduría que moitas veces como sociedade olvidamos. Con ese replegamento que decías, ¿no? Con ese pecharnos en nos. Estabades a falar tamén do tema de axudar en papeleo, por exemplo, está de actualidade, iba a decir de moda, de actualidade, o tema de ese proceso de extraordinario de regularización, tamén moita xente vos pregunta a vos, non? Sí. Durante anos, cando estábamos aquí na Rúa das Brañas, axudábamos moito co tema de papeleo, porque realmente somos un país donde hai moito tema burocrático. Moitas veces, sobre todo neste aspecto para as persoas migrantes que chegan, resulta moi complicado entender os procesos, os procedementos. Entonces sí que temos certas persoas que son máis especialistas, entonces que poden axudar nestes termos, poder dar un consello, poder decir, vale, pois non, isto faise así, desta maneira. Entonces, sobre todo que non se sintan sós, que non se sintan perdidos, sabes, que podamos dar unha orientación e acompañalos nos procesos que están vivindo. E falaba antes un pouco de é importante en este tipo de asociacións a colabora, ter xente, agora falas de bueno, pois xente que controla destes temas. Supoño que esa colaboración voluntaria é imprescindible, pero non é fácil o mellor conseguila, non? Eu penso que é como un contagio. Moita xente, cando comenzamos co reparto de alimentos, éramos menos voluntarios, pero moita xente da que incluso recibe alimentos se ofrece a ser voluntario. Entonces, ao final, ir medrando pouco a pouco, tamén no boca a boca. Isto, ao final, como traballamos con xente, o bon é que o boca a boca vai chegando ás persoas. Entonces, cada vez somos máis voluntarios, cada vez máis xente que se ofrece, pero sí, é moi importante, porque moitas veces as persoas pensan, eu non podo colaborar. A colaboración non sempre é económica. Evidentemente, unha colaboración económica é moi boa para este tipo de asociacións. É imprescindible que nosotros podamos ter uns presupostos, que podamos ter formas de axudar a xente. Pero tamén hai moita outra forma de colaborar. Hai moita xente que pode colaborar pois coa súa profesión. Temos, por exemplo, a veces, ahora estamos con unha idea dun proxecto para facer charlas para persoas, mulleres, que están pasando unha certa idade. Entonces viven certas cousas como menopausia, certos cambios que antes non se tiñan en conta.
pero que quizá necesitan moitas charlas para saber como vivir esta nova etapa na súa vida. Para isto, por exemplo, temos unha médica que psicólogos que profesionalmente poden orientar as persoas, poden dar pautas. Entonces, é moi importante entender que moita xente pode colaborar coa súa profesión, co que é. Y mayoritariamente de la gente que está trabajando hoy, por ejemplo, hablando del reparto de alimento, muchos de los que casi dirigen, digamos, la actividad hoy son gente que fue beneficiaria al inicio, pero lo hacen ya porque han entendido lo que puede haber marcado su vida al principio y entienden la importancia de las personas que están siendo beneficiarias de esto. Muchos de ellos tal vez ya no llevan alimento porque ahora están en otra etapa de su vida, pero están ayudando a otras familias. Despois tamén estamos tratando de que non diría adolescentes, pero sí entre 12, 18, xuventude, sí, 20 e poucos anos, teñen esta conciencia social. Porque vivimos nunha época donde é verdade que a xuventude está rodeada de moitos impactos, non, que o levan a vivir dunha maneira que moitas veces é irreal, que non ven o día a día das persoas, non? Entonces fomentamos moito que este tipo de xoves sexan voluntarios, porque comenzan a haber persoas que non viven como eles. Comenzan a haber persoas que teñen outras necesidades. Incluso na nosa propia casa, a miña filla maior ten 12 anos. E un día sentouse comigo na casa e dixo: mamá, é que afortunados somos, non? Que bendecidos somos, porque, mamá, na miña clase as nenas non viven como a min, non poden facer moitas cousas que eu fago. Claro, cando eles van á asociación, o meu fillo pequeno de 7 anos vai moitas veces á asociación repartir alimentos. Entonces, claro, el ve outras persoas que veñen, recollen esa caixa de alimentos, persoas que están agradecidas, e iso fai que creen neles unha conciencia social. Entonces, é moi importante que a nosa xuventude comece a ter ese desexo de ser voluntaria, de poder colaborar. E como chega a xente a vos, tantos que queren axudar como os que necesitan axuda? Normalmente, cal é o proceso, como contactan con Mosaico? Yo creo que mayoritariamente, como es un tema de ayuda, eso es boca a boca, normalmente. O sea, no tenemos ningún tipo de publicidad, más que de este resurgir que estamos hablando. Hemos comenzado, hay un proyectito en Instagram también, pero mayormente la gente que está llegando es porque se entera a través de otras personas: oye, de eso dónde lo conseguiste. Yo creo que el tema, cuando es tema de ayuda, es muy fácil el boca a boca, ¿no? Y las personas que están llegando normalmente son gente que realmente necesita, porque hay un tema que no se habla en esto, que, por ejemplo, podemos hablar del tema de personas migrantes, pero muchas de las personas que están viniendo a buscar alimento son gente de aquí, ¿no? Sí. De la ciudad, de toda la vida, como decía Águeda, muchas personas mayores tal vez. Y sí que hay un punto de vergüenza, tal vez, de decir: no, tengo que ir a pedir ayuda, ¿no? Entonces tampoco es algo que publiquemos así como para tal, pero las personas que están llegando se enteran por alguien que también ha recibido seguramente, y dan ese paso. Muchas veces llegan con miedo, preguntando: oye, ¿qué podemos hacer para recibir? ¿Cuáles son los requisitos, etcétera? Pero llegan por el boca a boca. Sí, creo que es moi importante a dignidade das persoas. Nos, afortunadamente, bendecidamente, non tuvemos tanta necesidade, non? Pero houve un momento na nosa vida no que os dous nos quedamos no paro. Eu penso que foi xusto antes da pandemia ou despois da pandemia, e nós tuvemos que ir pedir alimentos á Cruz Roxa. Para min, ter ese momento de humanidade, de dignidade, que creo que é algo que na nosa asociación se nota, de non só ver recibir alimentos, ver recibir un consuelo, ver recibir unha palabra amable, un como estás? Eu sei que estás sufrindo, pero non pasa nada, mira, vamos a estar aquí para axudar, apoio. Eu creo que é algo que como asociación deberíamos de ter sempre en conta, a parte da humanidade, de non é só veño aquí e che dou isto, xa está, estou facéndoche un favor. Non che estou facendo un favor. Estamos aquí porque realmente queremos de verdade ser unha comunidade que teña uns valores sociais. Entonces é moi importante como asociación que entendamos eso, que non só lle estamos dando alimento, que lle estamos dando dignidade ás persoas. E iso decíamos antes de empezar o programa, é difícil hoxe en día tal como vivimos, non? Ter esa conciencia de grupo, de comunidade, non? Falabades moito, me chama moito a atención, fomentar comunidade, me decías ti ao principio antes de entrar no programa. Sí. Esa palabra, ao mellor,
hoxe non a identificamos ben, non? Sí, hoxe estamos nunha sociedade moi individualista, non? O individuo, o que eu quero, o que eu desexo, medrar, ambicionar o que me gustaría ter, non? Entonces a parte esta de comunidade, falábamos antes de que, bueno, eu son da aldea, nas aldeas hai moita conciencia de comunidade, non? Cando un veciño necesitaba algo, pois non pasa nada, vas chamar ao outro, hoxe axudoche a ti, mañá axudasme tú a min. Penso que moitas veces medramos como sociedade moitas cousas, que é algo moi bon, maravilloso, pero moitas oitas perdimos esta identidade de comunidade, non? De que, oye, non estou solo no mundo, hai moita xente ao meu alrededor, e quizá ahora mesmo esa persoa está pasando un mal momento, un bache, pero quizá eu tamén o tuve noutro momento, non? Entonces, gustanos moito fomentar esta parte de comunidade. De feito, este sábado temos o Día da Familia en Culleredo, no polígono de Albedro, no parque enfrente das naves. É un día maioritariamente de fomentar comunidade, donde hai hinchables para os pequenos, vai haber bailoterapia, vai haber xogos para que todos podamos conversar. Tamén decimos ás familias que, como vai ser de 12 da mañá a 6 da tarde, que traigan o seu pini, que poidamos comer, que poidamos establecer lazos, relacións. A min encántame de vivir en Culleredo, que isto é como un pobo pequeno. Eu saio pola rúa, non pasa nada se eu mando o meu fillo a comprar ao supermercado, porque eu sei que pola rúa se vai cruzar con persoas que saben quen é, que saben que vai ali ao cole, que saben que vive neste parque. Entonces eu síntome segura, porque vivo nunha comunidade no que todos nos coñecemos, no que nos relacionamos, no que uns nos axudamos a outros. Contaba antes que un día o meu marido marchara de viaxe e olvidarase de deixar as chaves do coche. Entón baixei apurada do portal cos 3 nenos, eu teño 3 nenos, familia numerosa, unha valentía hoxe en día. Os nenos estaban todos apurados porque decían, mamá, que temos excursión, se non chegamos ao cole non vamos chegar. E de repente había ali un rapaz, o marido da farmacéutica, que me dixo, sube ao coche que te levo. Eu, como me vas levar ti? Non te coñezo, non sei ni como te chamas. Sube ao coche que te levo e xa te volvo a traer para casa. Para min foi algo de decir, vaya corazón que ten, pero realmente que pena que seña unha normalía, que non sexa algo que vexamos como algo normal, non? Como sociedade poder axudarnos uns aos outros. Sí. Entonces, eso é o que tratamos de fomentar, non? Sí. De decir, oye, está ben que medremos en moitas cousas como sociedade, que avancemos, pero tamén está ben que non perdamos os valores que temos de comunidade. Otra cosa que de lo que preguntabas, el tema de la comunidad, la importancia, el nombre que tenemos, ¿no? La palabra mosaico tiene un porqué. Justamente la palabra mosaico viene de la imagen de un mosaico, donde cada uno viene de un trasfondo diferente. Muchos de nosotros somos piezas rotas, venimos de una situación, de una experiencia, de un divorcio, de lo que sea, pero la importancia de la comunidad, o sea, juntos formamos como un cuerpo, como un mosaico, ¿no? Y tiene un sentido la comunidad, ¿no? Entonces para nosotros siempre tiene mucha importancia la comunidad por eso. Hay personas que están aquí y se sienten solas. Podríamos hablar de la soledad, que es un tema actual, la verdad. Y hay mucha gente que está sola y el hecho de buscar comunidad encuentran un propósito muchas personas. Y fuera de la necesidad de alimento, la necesidad de propósito. Hay muchas personas que ya están en la comunidad no porque necesiten un beneficio de alimento o económico, sino porque han encontrado un propósito de vida. E falabas dese Día da Familia, este sábado, a partir de que hora? Das 12 ás 6 e media da tarde. Animamos a todos os que os coñezan, todos os veciños de Culleredo, da Coruña, toda a xente que poida vir, pasar un tempo en familia, e incluso se non podes vir en familia, se tú estás só, ven, porque ali vas a encontrar unha familia que te pode recibir, donde poder conversar, donde poder coñecernos, pasar un tempo alegre, divertíndonos, falando, que é algo que como sociedade necesitamos, non? Poder relacionarnos uns cos outros. Algún proxecto así que teñades que en este momento non teñades aínda en marcha, pero que estaredes aí acariciando? Que pasa pola cabeza? O proxecto este das charlas para persoas para este tipo de mulleres maiores. Tamén estamos vendo poder colaborar co goberno co tema de refuxiados. Temos algo que estamos preparando aí tamén. Ahora mismo estamos trabajando con el Centro de Inserción Social también de La Coruña y ayudando a personas que también están
digamos, reintegrándose na sociedade. Recibimos voluntarios que tamén son persoas pois, que teñen algunha pena menor, que teñen que cumplir como sociedade e que tamén entendemos que necesitan impregnarse destes valores, non? Moitas veces cando as persoas cometen certos delitos ou certas faltas pequenas é porque non teñen esa conciencia social, non teñen esos valores arraigados, non de estou nunha comunidade e o que teño que facer é axudar, non perturbar. Entonces, poder telos cerca de nós e que eles vexan non como colaborar con outras persoas pode facer que dentro deles moitas cousas cambien. Sí. Entonces, estamos recibindo tamén voluntarios do Centro de Inserción Social, están colaborando con nós, tratando de, como decíamos antes, de que eles entendan que todos somos, pero que uns xunto cos outros. Como contactamos con vos? Pois ahora mismo a través creo que está na páxina publicada nos nosos teléfonos, tamén o noso correo electrónico, estamos tamén agora mismo repartimos Instagram, si quieres, asociación damos os enderezos se queredes para que algunha persoa que nos escoite. O teléfono sería 671 o correo electrónico é agueda.teijeiro@mosaicoruna.com y el Instagram sería mosaico.asociación. E ya está, mosaico.asociación, aí lo podes encontrar. Sí, dentro de pouco temos o proxecto de abrir de novo o local aquí en Culleredo, no Ayuntamiento de Culleredo. Así que creo que próximamente tamén tendremos un lugar físico donde aquí poder vir contactar con nós. Bueno, pues, de momento o reparto de alimentos os xoves estámoslo facendo no polígono de Pocomaco, pero bueno, para todas as persoas que poidan que necesiten poden contactarnos para poder vir recibir alimentos. Pois a presidenta, a Agueda Teijeiro, a vocal Andrés Zapata, bueno, máis algo dos cargos, todos aportando o seu graniño de area, imagino. Moitas gracias por atenderos a chamada Radio Culleredo, por vir ata aquí, que teño que decirlo, están aquí, os estou vendo, non estou falando por teléfono, e eu valoro tamén ese xesto de vir, de facer ese pequeno esforzo ou grande esforzo, e bueno, pois tamén vernos as caras e falar directamente, e poder transmitir sobre todo a vostedes o traballo que están a facer. Moita sorte, enhoraboa polo traballo. Moitas gracias. Moitas gracias a vos tamén por darnos este lugar para poder ser un altavoz para todas as persoas que nos necesitan.